Boas novas para os tres sindicalistas condenados a prisión pola súa participación nos piquetes de folga do comercio de alimentación en 2009. A Audiencia Provincial de Pontevedra resolve favorabelmente o recurso apresentado contra a sentenza e ditamina a súa absolución. O anuncio coincidiu coas concentracións que a CIGA convocara diante dos xulgados de toda Galiza en protesto pola represión ao movemento sindical. Nos tempos que corren, poucas veces as organizacións sindicais, desgraciadamente, temos a oportunidade de comunicarvos feitos de satisfacción e de alegría. Afortunadamente, hoxe si podemos facelo. E é que fai unha hora recibimos a sentencia da Audiencia Provincial na que absolve os tres compañeiros que estaban condenados polo xulgado número 1 do penal. A pesar de que houve algún xuiz con conciencia e que tomou unha decisión que eu considero xusta, o Estado, a través dos fiscais, trata de reprimir calquer movimento de protesta. E neste caso, trataba de meter, xa estábamos condenados, e xa quería meter na cadea sindicalistas por defender un direito tan fundamental como é o da folga, cando as propias traballadoras que estaban ali aquel día recoñecían que en ningún momento se coaccionou a ninguén. Vou a continuar con mesma defensa do que eu creo que é o que debemos de seguir defendendo. Isto non vai a significar nada. Un recordo máis que co tempo lle contaremos, supoño, cos netos, nada máis. O secretario xeral da CIGA, Xesús Seixo, que acudiu á concentración de Pontevedra para acompañar os sindicalistas agora absoltos, enmarcou este proceso xudicial nun contexto de represión xeralizada. É evidente que nesa contestación social, ao fronte desa contestación social, estamos as organizacións sindicais. Polo tanto, intentan impedir ou intentan reprimir as organizacións sociais e aqueles compañeiros e compañeiras que dan a cara nos piquetes durante as folgas para amedrentarnos e para que deixemos de sair á rúa. Criticou duramente o aumento das taxas xudiciais e o endurecemento do Código Penal por parte dun goberno ao servizo dos intereses do capital. Que sepan que esa modificación do Código Penal, que as súas políticas represivas non van facer que deamos ningún só paso atrás na nosa contestación social en defensa dos intereses das clases traballadoras. Afirmou, ademais, o valor dunha resolución que pon en causa a anterior sentenza por minusvalorar o dereito á folga. Que o tribunal dalle moitísimo valor, lógico, é un dereito fundamental recollido na Constitución, ao que é o dereito de folga e que ten que prevalecer sobre outro tipo de valoracións. Non? Entre os asistentes á concentración atopábanse membros do Secretariado da Unión Internacional de Traballadores da Construción, ligada á Federación Sindical Mundial, que mantiñan unha xuntanza de traballo estes días en compaña da CIGA Construción. O secretario comarcal de Pontevedra, Rafael Iglesias, comunicou que a data da movilización do día 15 segue vixente. A folga de fame, no entanto, queda suspendida. O día 15, ás 11:30, dende a Plaza da Ferrería, aquí en Pontevedra, hai unha manifestación e todos e todas temos que traballar para que sea un éxito. Ánimo e adiante. Viva a clase obreira galega. Viva!